Boas noites a todas e todos. Vamos a dar comenzo a sesión plenaria. O orde do día, un pleno extraordinario, o orde do día é primeiro ratificación se procede de inclusión dos asuntos na orde do día. O expediente de liquidación do orzamento do ano 24 resultou un incumplimento da regra de gasto. Isto obriga ao Concello a facer un plan económico financiero que, ainda que sexa non correctivo, sino simplemente de trámite, hai no que facer. Entonces hai uns prazos, desde que a fecha que quería mirar, o 28 de marzo, entonces a partir de aí un mes para andar, e antes hai que remitila ao pleno, non? Se informou da liquidación no pleno e agora tamén traer o PEP, que se chama, non? E para poder tamén, outro dos motivos de ausencia, que hai que axustar o orzamento do 25 a este PEP. O segundo punto para ratificar a inclusión destes asuntos por ausencia, que motivan as causas, é o de aprobar o inventario de vías e bens inmobles. Xa sabemos todo o que pasou, comisión informativa do día 19 de marzo. Ese día xa estaba para enviar a documentación, foi imposible, xa sabedes as razóns, porque é moi grande, pesa moito, e tuvo que facer a secretaria un montón de xestións para poderlo enviar. Xa non se retirou, pois que toda a oposición, todos os concelleiros que forman a corporación teñen a documentación, pero para que depois son ainda 2 meses de exposición ao público para alegacións, por iso urxe traelo aquí, porque xa longa moitísimo no tempo a aprobación para este ano, que é o que queríamos deixar avanzado. Sabedes por qué, que xa vos lo expliquei, porque é necesario o inventario, de que despois se engadan cousas, é importante. Entonces, esas son as razóns polas que isto ven por urxencia, porque se logo esperamos, nos pasamos esta Semana Santa, festivos, se pasa outra semana máis, o pleno ordinario é a finales de maio, porque acaba o de marzo foi o último de mes, e estamos en outras datas, non? Tanto nun tema, no primeiro xa non se pode esperar, no segundo, pois non se debe esperar. Votos a favor da inclusión destes asuntos por urxencia e da urxencia da convocatoria do pleno, non? Votos a favor? O segundo punto da orde do día é a aprobación do Plan Económico do PEF, o Plan Económico Financeiro para o período 25 e 26. Supoño que xa miraron a documentación, daríanse conta que cumplimos todo excepto a regra de gasto, que a regra de gasto é o máis, isto é unha opinión como alcaldesa, o máis absurdo, vamos a ser suaves, é como se fóramos menores de edad as entidades locais. É dicir, ti tes remanente positivo e non o podes emplear no que ti necesitas, sino no que che deixe, ou non utilizalo, deixalo aí acumulando. Non é que o diga eu, todos os alcaldes da igual, o signo político comparten a mesma idea, se fixeron moción no seu momento, e espero que algún día teñan a sensibilidade en Europa e no Estado de facer ese cambio. Non sei se leron os acordos, que son, primeiro, tomar coñecemento do resultado da avaliación do obxectivo da regra de gasto na liquidación do orzamento 24, efectuado pola intervención municipal, no seu informe 17 do 27 de febreiro de 25.
Segundo, aprobar o Plan Económico Financeiro da entidade local, suscrito pola Alcaldía, asinado o día 10/4/25, incorporado ao expediente administrativo. Terceiro, remitir ao Ministerio de Facenda o Plan Económico Financeiro a través da aplicación telemática PFL2 na oficina virtual das entidades locais. Cuarto, a efectos meramente informativos, publicar un resumo do Plan Económico Financeiro no Boletín Oficial da Provincia. E o Plan Económico Financeiro completo na sede electrónica do Concello. Saben que cumprimos, temos aforamento positivo, que temos todos os outros parámetros están os cumplidos, que estamos dentro de todos os límites, que temos unha situación económica intentamos mirando miro para a interventora porque se ela cree que non quero que o diga, pero eu non digo as cousas de modo propio porque poden pensar, xa va claro agora, sino que é despois de consultar os datos, de consultar os informes de intervención, despois de ver todo eso, como os teñen, por eso non incidir porque os poden consultar. Agora hai parámetros que son fórmulas que se aplican que son difíciles pero non é porque se non se está traballando con eles, son difíciles a veces de entender, de como se efectúan eses cálculos, eses axustes, todo, pero bueno, eso sabe que poden acudir ao Concello cando queiran se teñen algunha dúbida, vale? Votos a favor destes acordos en canto a isto? Vale, perdón, Anxo e unha abstención. O terceiro punto é a aprobación inicial do inventario de vías e bens inmobles do Concello de Lousame. Pois en canto a isto tamén ler os acordos porque a outra información xa teñen vostedes e según tan pronto se presente despois se empezarán, querías ver onde está máis a xente que alegue, pois depois hai que responder, ainda queda porque a todo iso hai que contestar, hai que analizar se están ben. Nós tamén temos que eu quero revisalo todo co técnico de urbanismo por ver se hai algunha cousa que non este ou que si está pero non correspondería estar, todo iso. Bueno, nos vámonos a abster porque hai cousas que nos parece que non están ao noso entender, non poñamos en duda para nada o inventario nin os técnicos que o fixeron, pero si hai cousas que se nos escapan. De feito, eu teño que facer unha alegación, personalmente. Sí, pero para iso é o período de alegación. Por ese motivo nos vamos a abster. Vale. Nada, por a nosa banda parecenos que o inventario de bens, bueno, non sei se vai chamar inventario de bens, catálogo de bens, xa o día a secretaria, porque o inventario de bens é algo moito máis grande do que aquí se vai traer hoxe. Pois, dito isto, pagouse unha empresa fai un par de anos para facer o inventario de bens, que tuvo un montón de delegacións. Non tantas, eu tamén pensaba, pero non tanto. O que había que responder a ser antes. Bueno, que tuve alegacións, pagos unha empresa, agora volvese pagar outra empresa. Ben, é certo que non se pon o mismo nese inventario o catálogo, chamemos de X, o que se ponía no outro, porque eran fora patrimonio etnográfico como poden ser os muiños, que no anterior estaban postos, neste queda fora. Pero sí que as fichas do inventario, pois, parecennos bastante pobres. Polo visto, as únicas fincas que, por exemplo, registrales que, bueno, as únicas fincas que ten o Concello e que aparecen no registro de propiedade son as que non se sabe onde están. De resto, non hai nada registrado no registro de propiedade segundo as fichas deste inventario de bens. Despois, hai cousas que se ponen que son titular do Concello e non o son. Que o Concello ten un usufruto. Que son de pleno dominio, non son de pleno dominio porque son usufruto. Despois hai terreos que están mal postos. Vamos a ver, eso corresponde de todo o que está dicindo
no período de alegacións hai que facer esas alegacións, era aí un momento, solamente o que dixo anteriormente non. Vamos a ver, sí que se fixo un inventario fai anos, non sendo alcaldesa, ese inventario foi financiado mandaron da Diputación, me parece, non? Tería que buscar, recordar, pero acórdome da persona e que veu por aí. Se fixo despois, se fixeron alegacións, a mí se me dixo aquí, creo que foi vostede, pero non quero asegurar, que había 200 alegacións, ou non sei que, fun a mirar e non pudo ser... Se dixo un número enorme, entón eu fun a buscar, busquei o inventario en papel e vin e busquei as alegacións, eran moitísimas menos, é unha pena que non se houvese resolto en aquel momento e polo menos xa tiñamos un inventario que vostede xa sabe cal é a necesidade do inventario. Despois, cada ano, podese incluir, ou cada 5 anos, incluir, ir acumulando cousas, ir modificando outras, pero agora é o momento das vías e dos edificios municipais. E todo eso, e se falta algún o miraremos, hai que expoñelo ao público e a xente que negue. A outra vez se incluíron moitísimas cousas, pero había muiños que non son propiedade municipal e que o seu dono, pois, ao mellor non fixo alegación por escrito, pero sí que a fixo en altavoz, nos despachos do Concello, etc. Houve algunhas que se solventaron e outras que non. Pero nin se pagou 2 veces, ese estaba... Mire, o que é dramático é que non teñamos nada de inventario no Concello e que cada vez que tes que hai que certificar e que cambiou moito a administración, como hai que ejecutar, como hai que xestionar as cousas, que hai que meter a certificación que ten que facer a secretaria do Concello, ten que ter algún elemento para poder certificar, senón se poden perder inversións no Concello, porque non temos a propiedade dos mesmos, é cada vez peor. E en Galicia, pois xa sabemos o que pasa, que nadie rexistra nada, que o catastro pois é como é, e moito debido ao minifundismo, non é o mesmo, eu xa sei que non é o mesmo no centro de España ou no sur, que hai parcelas enormes e que faz un solo rexistro e unha sola medición desa parcela. Aquí ao mellor son pequeniñas en un territorio que son 1 kilómetro, resulta que hai 70, porque me pasa en moitos sitios, en rutas e todo, hai 70 propietarios e hai que ir a expropiación en todos, porque senón, estaba comentando a secretaria, ahora sí, é moito máis áxil e permíteche facer cousas, senón, imposible. E aparte agora desaparecen propietarios e non localizas os herdeiros, publícalo no edicto, nada, chamas de comunicación por escrito, tampouco, é dificilísimo, dificilísimo. Eu creo que o inventario é imprescindible. E creo que agora toca, eso que estaba dicindo vostede agora ao final, todas esas cousas, unha por unha, alegacións, e resolvense. Bueno, pois como estaba dicindo, sí que o inventario é necesario facerse, pero hai que facelo da maior maneira posible. Eu, neste inventario de bens que se traio xa aquí a pleno, encontro bastantes erros, encontro que nos falta documentación aos concelleiros para poder analizarlo ben. Faltanos información aos concelleiros porque faltanos os convenios. Estas fichas tiñan que aparecer, moitas delas, con os convenios que hai con comunidades de montes, con empresas, etc. Aquí. Porque senón, nós é imposible que o podamos estudar ao 100%. E como venía dicindo, eu en todas as parroquias non encontrei erros, pero en casi todas, incluso se lle colle xardíns privados, concretamente a un veciño de Cambono, que non sei se é que se fixo mal a pasar ao plano, aquí se confundeu, etc. Porque sí que é certo que o Concello ten ali un trozo, pero non é o que está marcado neste inventario.
Entón, hai bastantes erros. Despois tamén, nas eleccións municipais, dixenlle que vostede di que hai terreos que son do Concello, como o edificio da mina, etc., unha finca que vostede di que son do Concello, pero a día de hoxe é consultado no registro da propiedade, está na nombre de Valoriza. Entón, a nós, iso causanos pois dúbidas. Entón, este inventario de bens creemos que tiña que estar acompañado con todas esas cesións que se poñen aquí, que son do Concello. Entón, o registro de propiedade di unha cousa, este inventario di outras, entón, nós queremos ter toda a documentación posible para poder avalialo en consecuencias. Eu non estou dicindo que vostede queira usurpar nada a ninguén, etc., pero sí que hai cousas que se contradicen, basicamente, porque se no registro de propiedade pon que é dunha persoa e aquí se pon que é de outra, que é do Concello, porque é no dominio, pois entonces chocan unhas cousas con outras. Entón, por iso nos parece que está incompleto este inventario de bens. Nós, a día de hoxe, vamos votar en contra, vamos a facer alegacións, efectivamente. Pero as alegacións ainda non. Aquí o que aprobamos é que poda ir ao período de exposición pública. Usted que quere que non vaya? Pois vale, perfecto. As alegacións fanse despois desta apropiación inicial. Xa, pero que o documento de aquí tiña que sair o maior depurado posible. E non é así. Non vai sair o maior depurado posible. Mire, de alguma... Porque hai exemplos. Eu quero deixarle claro aos cidadáns, despois desta... Eu xa lle comprendí todo o que está trasladando, que o Concello non ten nin o mínimo interés. Non nomeo sitios porque non me gusta nomear as persoas, das que falei antes, porque xa o saben eles. Se hai algún sitio que o plano, pois, o mellor, algo que se fixo diante da casa de alguna persona que vostede nomeou, pois se corrixirá se por ambas partes hai a documentación que se lle exixa para facelo se considera. Pero non temos interés de apropiarnos de ningún terreo, de ninguna propiedade, porque, é dicir, o Concello, o que é propiedade, para mantelo, non sabe vostede o sacrificio que consta e o traballo, porque somos como somos e orgullosos de ser como somos, vale? E despois de outros asuntos que vostede nomeou, o Concello está traballando sempre co registro de propiedade e con abogados para aclarar certas situacións, e se van a aclarar. Pero había que yo mellor estar máis atento en quen si intenta desestabilizar certas cousas. Eu non vou entrar xa aí, vostede xa me entenderá, porque foi vostede o que me firmou certa pregunta que xa vin eu por aí. Nada máis decir eso, que non nos queremos apropiar de nada, que queremos que, cando se quera asfaltar un camiño, que apareza como propiedade do Concello, que pode certificar a secretaria, que si temos que facer unha actuación en algún edificio público, que tamén hai algún que lle pasa eso, por saber, por non facer as cousas ben antaño, pero non vamos ir aí, non? As cousas están así e se collen. E o que hai que correxidas, para que estén como ten que estar no noso inventario e se poda certificar que é propiedade do Concello. Pero, para manter solamente os edificios que temos, para actuar en todos, non necesitamos máis que eso. A ver, quen quere coller o local social de Cruído e poñerse bueno, se hai algún voluntario, pois tratámoslo para que diga que non é, porque estaba eu aquí cando se comprou e iso son testigo, pero se faltan papeles, se falta algo, se subsanarán. Ou vamos a coller a casa dun veciño para arreglar que non temos nin casa, nin terreno da Comunidade de Montes, que aí sí que hai problemas, porque hai cesións feitas, e vostede xente porque o coñece, cesións feitas, actuacións feitas que non figuran en ningún sitio, se fixeron de palabra, non se levaron a ningún lado, e podía enumerar unha por unha, todas son moitísimas, pois aclaremos dunha vez eso, e aparte a xente di, pero se xa eso xa demos, pero non está porque non se fixo como había que facelo, e agora hai que volver a celebrar
unha asamblea na asociación, volver a facer a cesión, e incluso nalgúnas o Concello donarlle a algunha asociación o terreo onde construíron, que xa a nosa parroquia, onde construíron e que se lle dixo pois, aquí neste Concello no seu momento que eso estaba, eu leo o documento que lle deron, aí non pon eso, si o podedes ler, porque miro para ti porque é a Mendiracova. Todos esos linos, e a veces a xente cree, porque se fía de quen lle dá, que o que ten é o que lle din verbalmente, e resulta que nese escrito non pon eso. Todo iso hai que subsanalo e deixalo claro, ben para que todo o mundo... Ainda cousas que facemos agora, vas a mirar e, pois, ao mellor tens que pedir informe a outras oficinas porque non está como marca a legislación, a outras oficinas do mesmo Concello. Bueno, que hai que facer ben, e el acoso, que a xente, e levou moito tempo, porque iso hai que patear todos os camiños, nós temos que dicir, pois, do monte non, solamente concentración parcelaria, e aqueles que son do Concello. Porque a xente, cando non é algo que non é propiedade dun veciño, di que iso é público. Unha cousa é que sea dos veciños de X aldea e outra cousa é dicir que é público. É moi diferente, eso todos os días teño que explicarlo a alguén. Todos os días, en todas as aldeas, é diferente. A intención que temos é boa. A empresa tivo unha persoa, varias en campo, que de algún sitio viñeron a preguntar que facían eses coches, e preguntaron a eles que facían ali, porque pensarían que lle estaban medindo o monte, e estaban medindo os camiños que lle figuraban da concentración parcelaria ou que eran que se figuraban como no Concello nunhas documentacións previas que lle mandamos, porque non había inventario oficial, pero si había datos do anterior, hubo cosas que había que quitar porque non eran e outras que sí. Naquele momento recordo que no Iroite, na Deca, hai unha parcela que está pechada, pero que unha comunidade de monte reclamaba un cachiño ali abaixo, e se aclarou que era deles, si o era, pero nós non vamos nem a quitar o muro, ni vamos a quitar nada, é deles. Se queren facer calquera actuación, a teñen que facer dentro da propia parcela. Iso se contestou afirmativamente. Non temos ningún interese en nada que non sea noso, que as cousas sean o máis claras posibles. Despois hai que registrar todas as propiedades pouco a pouco, que son un montón delas, e pode irse facendo porque económicamente tamén ten un custo e se vai a facer, pero mellor cada ano faránse unha cantidade, o ano seguinte outra cantidade, hasta telas todas listas. E en contacto co rexistro, por suposto, estou personalmente, veo técnicos, fun eu ali, viñeron técnicos ao Concello, e vamos a estar, agora en adiante queda moito traballo por facer, por iso urxe. Iso é, ninguna mala intención. Se queren dar as voltas que se queiran dar, sin ningún problema, pero conciencia tranquila porque estamos seguros de que é necesario, e eu xa lle dixen no seu momento que intención de apropiarnos de nada, ninguna. Ben, votos a favor, abstencións, e en contra. Moitas grazas e levántase a sesión.